Chamo, me iría, teño 18 anos, estudiamos na escola da agrupación musical de Goián, na Galiza. Toco clarinete e Javi a trompeta. Teño 12 anos, chamo de Javi, toco a trompeta. A verdade é que isto é unha experiencia nova para mí. Nunca había feito música para películas ou improvisar e gústame bastante. É unha boa forma de compartir distintas maneiras de ver a música, porque nos tocamos cunha partitura sempre e os nosos compañeiros adoitan tocar máis basado na improvisación ou parecido. É guai compartir outros puntos de vista. Aprendí a improvisar, gustoume moito e a verdade é que quero seguir practicando iso. Esta experiencia serviu como para abrir unhas portas que non coñecíamos e que queremos seguir por este camiño.